A Policía Autonómica esclarece dous incendios nos Concellos de Santiago e Outes. Na investigación tamén colaboraron asentes medioambientais dos distritos forestais de Santiago, Meseta Interior e Barbanza. Asentes da Policía Autonómica en colaboración con asentes medioambientais veñen de esclarecer dous incendios que tuveron lugar nos Concellos de Santiago de Compostela e Outes respectivamente. Así que os asentes xunto co persoal do distrito 4 Barbanza esclareceron un incendio ocorrido o 16 de abril na parroquia de Cando no Concello de Outes e que afetou a 0,45 hectáreas de superficie rasa. Dito incendio foi debido a un escape dunha queima que a presunta autora realizaba sen adotar as debidas medidas de precaución. Na súa extinción participaron un asente, unha brigada e unha motobomba. As dilixencias remitiron o xulgado de instrucción en funcións de garda de muros. Na actual campaña un total de 14 persoas foron investigadas pola policía autonómica como presuntas autoras de incendios forestais.